Entra en vigor a nova legislación europea que elimina o pagamento polo uso en itinerancia do teléfono móvil, o chamado roaming. A partir de agora, pagarase o mesmo por chamar, enviar SMS ou navegar en Galicia que en calquera outra localidade dos países que forman parte da Unión Europea, incluído de momento o Reino Unido. Iso sí, de momento non se poderá facer máis uso no estranxeiro do que se viña facendo habitualmente no país de orixe, porque alegando abuso, as operadoras si poden aplicar cargos adicionais. Acabouse peregrinar en busca de wifi cando viaxamos pola Unión Europea. Tras case 10 anos de negociación, por fin entrou en vigor a normativa que pon fin ao roaming na UE. A partir de agora pagaremos a mesma tarifa por chamar, enviar SMS ou navegar dentro dos nosos dispositivos en calquera dos 28 Estados membro da Unión Europea, e está previsto que a medida se amplíe a Islandia, Liechtenstein e Noruega. Mesmo algunhas operadoras españolas inclúen outros países como os Estados Unidos. As organizacións de consumidores celebran a fin do roaming, pero alertan dos riscos. Os operadores non van a estar exentos de pagar entre eles esas taxas de interconexión entre os seus clientes, e finalmente o que creemos que vai acabar pasando é que se lle repercutirá a todos os consumidores por igual, tanto aos que consuman como aos que non. A Comisión Europea advirte que vixiará estas posibles subas e introduce na normativa a cláusula de uso razoable, pola que as operadoras poderán aplicar cargos extras se detectan un uso abusivo ou fora do habitual no estranxeiro. Deberemos, pois, estar atentos á nosa factura e, en caso de detectar algunha anomalía, reclamar ante a operadora. Os que máis van notar aquí a fin do roaming son os habitantes da Raia, que viven a medio camiño entre Galicia e Portugal. Vas allí al otro lado de la raya a coger alguna cosa, tienes que llamar aquí, por ejemplo, no, oye, que no me acuerdo esto o lo otro, y te cobran. Nada máis pasar a fronteira a pagalo. É a única solución. Joao é portugués, pero traballa de camareiro en Lobios. Ata agora solucionaba usando dous móviles. Un lío. Ter a andar con o teléfono español aquí, cando paso a Portugal teño que andar con o teléfono portugués, porque son os compañeros cando me chaman, vanles clavar a ele e a min, é un gasto tonto. Os taxistas tamén lles repercute na ganancia dos servizos transfronteirizos. Cada vez que te recibías unha chamada en Portugal cobraban uns 50 céntimos aproximadamente por recibir a chamada. En xeral, a medida é ben recibida por galegos e portugueses. Acho ben, tudo o que seja para pagar menos é ótimo. No meu caso mismo, moitas veces aquí non hai cobertura, entrame por Portugal. Eso había un coste, non? E a partir de agora, pois, xa non existe, estou contentísimo. Hasta que veña na factura que non me cobran o roaming, non o creo. Algunha compañía xa o estaba aplicando, coas outras din hai que ver como se reflite na factura.